Ao longo dos últimos anos, o Concello de Boiro levou a cabo diversos cambios nos colexios electorais para garantir a súa accesibilidade e facilitar o dereito ao voto das persoas con mobilidade reducida. Na última cita electoral, as municipais do pasado mes de maio deron un paso máis cara á plena accesibilidade cognitiva coa instalación de pictogramas en todas as mesas electorais. Nos últimos anos, no Concello de Boiro, realizamos unha serie de modificacións nos locais electorais buscando principalmente máis seguridade para os electores e para os membros das mesas, máis control por parte dos forzos de seguridade do Estado e os servicios públicos e especialmente unha accesibilidade nun principio física. Todos os locais son accesibles e agora xa concluímos ese proceso cos pictogramas, para facer accesibles tamén a todas as persoas con diversidade funcional que exerzan os seus dereitos con garantías e que gocen de todas as libertades posibles. En todo este proceso foron da man da Asociación Amicos que a través do seu equipo de validadores realizan a adaptación cognitiva de espazos e edificios públicos, tal e como relatan Pilar e Miguel. O noso traballo é adaptar cognitivamente diferentes espacios públicos, non? Facemos a través de centros escolares, institutos, que máis? Bueno, ayuntamientos. Exactamente. Entonces, agora nas mesas electorais, que facemos? Cal é o noso traballo? Nuestro trabajo es vigilar si está puesto bien los pictogramas o que no nos parece justos. Sobre todo asegurarnos que estea a información correcta para que o voto sea como? Nuestro sin ayuda. Dende o Concello agradeceron a proposta e a colaboración de Amicos que converteu a Boiro no único concello da provincia que garante a plena accesibilidade nas citas electorais. Neste momento temos 23 mesas electorais distribuídas polas 8 parroquias do Concello. Estáse vendo a mellora día a día, quer dicir que cando temos eleccións. E, bueno, pola miña parte, darlle as gracias a Amicos polo traballo realizado estes últimos anos para mellorar a vida destas persoas e, como dicía o concelleiro, seguiremos traballando e estamos traballando en tamén mellorar a accesibilidade de todas estas persoas en todos os edificios públicos de titularidade municipal.